Olivia, el carbonillo que dan a la situación del humo, por si hay Esta parte de lamas, se echan lamas. Sí, esas son las que han cancelado Xa anunciábamos onte un día complicado, mantéñese as altas temperaturas, a previsión de ausencia de chuvia e tamén veremos como evoluciona durante o día a posibilidade de que haxa eses ventos cambiantes con rachas que, sobre todo en algunhas zonas donde hai incendios, especialmente en Seral, pero todo en algunhas zonas, están complicando moito a súa extinción porque teñen unha evolución ás veces bastante imprevisible. Neste momento hai 10 incendios activos, 9 deles na provincia de Ourense, outro na provincia da Coruña, e, bueno, seguimos preocupando moi especialmente, como estes días anteriores, os incendios da provincia de Ourense. Neste momento non hai ningún núcleo de población donde houbera que facer unha evacuación, permanezca esa evacuación, por lo tanto non hai ninguén evacuado, si que hai Madanela, o núcleo da Madanela, un confinamento que esperemos poder levantar canto antes. Están abertas as estradas principais, as vías de comunicación de transporte por estrada, sigue pechada a vía férrea, e falábamos hai un momento co responsable da DIF, á espera de que se poida garantir que en todo o tramo non hai ningún problema de seguridade, é dicir, pode haber circulación sin ningún tipo de problemas en canto a garantir a seguridade, que eso foi dende o principio e sigue sendo o fundamental. Por lo tanto, estamos a espera deso para poder restablecer, aí influye moito, que lles decía, do vento cambiante. Siguen traballando moitos efectivos de todas as administracións, volvo a agradecer a coordinación, aí mesmo están representantes de varias institucións, Xunta de Galicia, Guardia Civil, Diputación de Ourense, Adif, bueno, todos os que neste momento teñen responsabilidades están botando unha man nestes incendios que estamos sufrindo na provincia de Ourense. Hai casi 1000 efectivos traballando durante estes días. A Xunta de Galicia ten desplazado garantindo a seguridade nas outras provincias, pero dado que o perigo agora e a actividade se está centrando aquí, moitos efectivos das outras provincias que siguen traballando aquí do primeiro día. Volvo a agradecer, siguen traballando os 2 hidroavións enviados por Francia dende o día onde están traballando, ahora están traballando, creo, na zona da Mezquita, e volvemos a facer un chamamento, o se mismo reiterareino por carta ao Goberno Central para que calquera medio que haxa disponible que se poida aportar a loita contra incendios na provincia de Ourense, pois o fagan. Coñecen perfectamente a situación, teñen aquí varios representantes, polo tanto, pero pedirémolo, digo, escoitadas as manifestacións destes días, volveremos a reiterar a necesidade de calquera medio disponible, que agora mesmo non este ocupado noutra emerxencia do calado que temos aquí, veña a traballar aquí, baixo a coordinación que estamos levando estes días da Xunta de Galicia, incluído ademais as Forzas Armadas, se fora necesario, en tarefas de apoio, logística, vixiancia, bueno, todo o que están facendo. De feito, hoxe mesmo entrou en vigor o convenio que a Xunta de Galicia fai todos os anos co Ministerio de Defensa para que a Brilat, que está ubicada en Pontevedra, traballe durante estes anos fixo en tarefas de
de vixiancia dos montes en los diferentes distritos galegos. Lóxicamente, nestes momentos, estamos falando de alrededor de 70 efectivos, queremos, sin descoidar a vixiancia en outros lugares, concentralos aquí, como estamos facendo con os propios efectivos, en ese convenio sufragado con fondos da Xunta de Galicia, o que imos pedir o primeiro, e creo que a mostra de que é viable a colaboración tamén do Exército, das Forzas Armadas, que ese convenio sirva para que realicen tarefas de apoio ás que agora mesmo está facendo, está tamén aquí o Xeneral Xefe da Guardia Civil en Galicia, falábamos aí un momento as tarefas de apoio que está facendo a Guardia Civil, a Policía Autonómica, todos os que neste momento están colaborando, Protección Civil, pois no manexo da poboación, a hora de evacuacións, confinamentos, información, todo o que sexa necesario. Por lo tanto, seguimos traballando, o panorama un día máis, e vendo as previsións meteorolóxicas pinta complicado, por tanto, chamamento total á prudencia, agradecemento a labor de investigación que está facendo, onte daba os seus froitos, a Guardia Civil, a Policía Autonómica, as brigadas de investigación da Xunta de Galicia para dar coas persoas que están provocando incendios, coas consecuencias que estamos vendo, e tamén, ademais, celebro que escoitaba onte dende a Fiscalía de ser especialmente riguroso na petición de medidas coas persoas que sean detidas por sospeitas de provocar incendio. Tanto, seguimos traballando un día máis, non podemos baixar a guardias, agora que esta situación empeza a mirar canto antes, pero neste momento sigue sendo complicada e, polo tanto, temos que seguir traballando.